Ortiga, Boyanca Costova, As Fillas de Casandra ou Grande Amores son algúns dos nove grupos que este martes actuaron no Náutico de San Vicente no Animal Brain. O concerto tivo carácter solidario e a recadación destinouse ao refuxo de animais de Cambados. Eso é, sí, o que vamos a ver agora é un live colaborativo. O sea, non vai ser un concerto ao uso, no que cada un de eles teña pois, os típicos 40, 45 minutos, sino que van a tocar un ou dous temas, perdón, dous ou tres temas, disculpa, pero eso van a colaborar entre eles e vamos a ver tanto Ortiga, Grande Amore, Mundo Prestigio, Jaipau, etc. Ao concerto acudiron ao redor de 80 persoas, pero ademais, dentro da organización, sinalan que moitas máis realizaron doazóns. Pois eu, a verdade, que sou moi contento para ser así o primeiro evento dentro de Beren Streaming con este tipo de finalidade. Agardamos eso, hai como creo que 75 entradas vendidas, está moi ben para ser o día que é, agora que é. E despois sabemos que hai bastantes donacións da xente que non pudo vir, polo compromiso, ¿no?, a nivel personal, familiar, calquer tipo de compromiso que teña, e sabemos que hai en este caso, donacións que están facendo a través do enlace de PayPal do refuxo de Cambados. Os artistas celebran a iniciativa e a posibilidade de poder dar un concerto para proteger os animais. Home, pues brutal, porque además, eu que sei, que os pobres animalitos teñan un pouco de, non sei, de recursos tamén, que moitas veces son un pouco olvidados aí con moitos niveles, ¿no? Entón, pues joder, a nós, eu falo polas miñas bandas, colaborar con algo así sempre positivo e de puta madre. Dende o refuxo de animais de Cambados agradecen o apoio mostrado e agardan que estes eventos tamén sirvan para concienciar a poboación da importancia de cuidar as mascotas. O máis importante de todo isto é concienciar, a unha forma de que eles transmitan a voz de que os animais hai que cuidalos, de que teñen unha voz e que hai que respetalos. Eso é a idea, non somente axudar o refuxo, como ben decía Diego, senón que é participar en actividades, en concienciar a xente, ao teu veciño, ao teu avó, a túa avoa, concienciar a todo mundo de que os animais teñen voz e que tamén sufren e padecen. O concerto estendeuse por máis de 2 horas de duración pro deleite do público presente. Tanto a organización como o refuxo quedaron contentos co evento e non descartan repetir en vindeiras ocasións.